Se che indignaron todos los recortes en sanidad, en educación e en dependencia. Se sentes na túa pel cada acto de violencia machista, cada despexo dunha vivenda, cada refugiado desprotexido. Se pensas que a xente do noso país debe estar nas cortes para que se escoiten as súas necesidades. Se o pouco que pides xa é que os teus fillos e os teus netos non teñan que emigrar para poder facer unha vida, e se o que máis che gustaría é que volvesen canda tíos que xa tiveron que marchar. Se crees que a política non se fai só cada 4 anos, senón que a facemos día a día todas e todos nós. Se consideras que ter un fogar, un traballo e unha pensión digna é o mínimo que se pode pedir. Se crees que investir en educación, en cultura, en ciencia, é a única maneira de construir xuntas unha sociedade mellor. Se honestidade e dignidade seguen sendo palabras que lle ensinas aos teus fillos. Se non te resignas e segues deitándote pola noite pensando que as cousas deberían ser diferentes. E se non te resignas e segues erguéndote pola mañá pensando que paga pena tentalo, que desta volta pode ser diferente. Se o medo nunca te impediu seguir adiante e se crees que a ilusión pode con todos os medos. Se é así, pode ser que aínda non o saibas, pero ti tamén es marea.